Imos ca información deportiva. Esta fin de semana, Muros brillou coa súa gala do deporte, onde se premiaron grandes deportistas como Alejandro Formoso e Víctor Ramos. Un evento cheo de emoción e recoñecemento ao talento local, con figuras como Eva Val e Félix Rebollido tamén destacadas. A recente gala do deporte do Concello de Muros destacou a importancia do deporte local, nun evento que recoñeceu a deportistas e clubs destacados da zona. A alcaldesa María Lago subliñou que o deporte é clave para a saúde, igualdade de oportunidades e cohesión social. Entre os gañadores destacaron Alejandro Formoso e Víctor Ramos, ambos vencedores na categoría de atletismo. O Club Urme de Remo foi galardoado como mellor club e Eva Val, remeira, recibiu un recoñecemento especial. Tamén se entregaron mencións especiais a figuras como Félix Rebollido, polo seu labor na organización do Trail Cova da Bruxa, e Ricardo Rodríguez pola súa ampla traxectoria no fútbol de Muros. Sen dúbida, a gala do deporte foi unha verdadeira celebración do esforzo e talento local, destacando o papel fundamental do deporte como motor de integración e xenerador de sentimento de pertenza na comunidade. Ao mesmo tempo, tamén tivo lugar a terceira gala do deporte de Outes no Pazo do Tambre, que reuniu preto de 300 persoas. A gala recoñeceu a deportistas como Sergio Ñón e Rosa Outeiro como mellores deportistas do ano, e a Escola de Piragüismo e Triatlón Outes foi galardoada como o mellor club. Destacou a presenza da futbolista Lua Arufe, que foi a madriña do evento. Ambas as galas foron un exemplo de recoñecemento ao esforzo e dedicación dos deportistas locais, e continuaron fortalecendo o vínculo entre o deporte e a comunidade.